veces colle cada 15 días, non sei se lle... Este sí. Hola. Bueno, dímelo, sí. Tes hecho unha bolsiña? Non, Douche unha bolsiña. dame, se me tens que cobrar tamén non hai problema. Tranquila. Eu prefiero que me cobres que te arruines. Home, che dou un aletiño... Non, dame dúas ou tres. Sí. As que queiras. Primeiro empezaron elas, ali na tienda. Eu estaba parado. Levaba 6 meses no paro. E un día así falando das navidades, pois, entre tomando un cafeciño, entre os tres, pois, decidímonos. E nada, empezamos así. E a verdad que estou algo arrepentidiño por compralo tan... Sí, porque deixo de vender congelados, carne... Pero bueno, para empezar está ben. A ver se a cousa vai ben. Supermercado, foi sempre. Estuvo durante 15, 20 anos e o ano seguinte colleu noutra chica. E abriuno durante 5 anos, terminouse o contrato e foi cando o collemos nós. Somos amigas de toda a vida e sempre levábamos pensando en facer algo e vimos a oportunidade. E como non había outra cousa aquí na zona, en toda a contorna, decidimos lanzarnos. Ocurriusenos a nós. Primeiro empezamos co tema de decir, levamos ya a compra a casa, e logo o outro chico, que é o meu marido, o que reparte, tamén se quedou no paro. E a él sempre lle gustou moito de ir vendendo por os pueblos e tal. Entón, vimos a oportunidade e dixemos, mira, e él, bueno, encantado. Lanzámonos. Non o pensou nada. Non o pensou nada. 6 meses levo eu. Chama a atención que para o pouco tempo que levades xa tedes bastante. Eu desde o principio, desde a primeira semana, xa, bueno, a primeira é normal. Hai sitios ou pares que non sabía nada, que tamén ibas ni nada, pero a segunda semana para allá xa está. Colles os clientes e hasta hoxe, como a quen diz. Facía falta isto. Si, hai pueblos que si. Moito. Pero a xente maior necesita, e xa che digo, a maioría non ten coche, pagar un taxi, porque o autobús escasea moitísimo. Antes, bueno, eu recordo cando que aquí non había o súper de meus pais. Miña mãe iba a Verín a comprar e facían a compra unha vez para todo o mes, para non ter que andar baixando todos os días. E hai aldeas onde vai el, onde vai Fernando, que son, nada, 6, 7, 8 veciños, e non hai nada para comprar, tenen que desplazarse, porse de acordo para poder ir a comprar ou que ao final, para a xente maior é un servicio moi bo. Ten 5 aldeas ou 6 cada día, ven cargar aquí sobre as 9 da mañá, bota bastante tempo en cada aldea, porque claro, tanta xente maior e tal, compranlle bastante ben. Para un ratiño para comer e sigue hasta as 7 da tarde. Así. O que tal? Si, xa che dou. Eu digo que non ven, digo yo, Toño, quanto tarda hoxe? 3:30, horario de sempre. Xa un botón, vale. Galletas de iguales. Moi bien. 18,41. 18,40, vale. 18. Si ustes... Vale, graciñas. 3. E unha de botellís. 18,50. Ou non sentiche, Pita? Non, aquí non hai nada, nin bar, nin nada. Habría que baixar en taxi ou no autobús, pero como últimamente autobuses por aquí tampouco paraban, pois había que baixar en taxi ou cun veciño ou algo, a Verín. Non é que sea moi caro, pero se tens que ir a millo cada 2 ou 3 días, sí, faise caro. O autobús agora cortaron bastante, antes pasou de haber autobús todos os días, agora ter que chamar cando a xente quere baixar a Verín, sabes? Entonces, claro. E se non xuntas un número igual de persoas, non che ven o autobús. Entón a xente a veces estaba esperando, non lle chegaba, e bueno. Pagar taxi, e bueno, o taxi tamén os subir e baixar, pois, oye, unha pasta, e bueno. Hai moita xente maior que non pode andar ou non ten coches e levarlle a compra a casa, dache propina, verdade? Moita xente que che estaba dicindo, ostra, mira, que ben, nos veñen a mesma casa. A xente agradeceche un montón. Sí. De feito, dícenolo. E sempre, ojalá que vos vaya ben, que continuendes, porque a nós
Incluso ven xente aquí e dice, compro isto e que mo levo chico o día que vaya. Tes que facelo por a xente, vamos.